31 anos avalan a espectacularidade da Milla Urbana Festas do Cristo na localidade de Ourensá do Barco de Valdeorras e as súas dúas competicións senior as que se disputan por invitación. Moitos dos gañadores especialistas nacionais da distancia tampouco defraudaron na tarde do domingo 17 de setembro. A competición comezaba coas categorías base ás 6 da tarde, en medio dun numeroso público de todas as idades. Os primeiros en correr eran os benxamíns, alevíns, infantís e cadetes, categoría da cal xa se corre a milla completa en 1609 metros. Tanto en categorías masculinas como femininas, logo correrían os júnior e xuvenil masculinos e xa a 6 e 5 os veteranos, populares e federados masculinos e femininos. Finalmente, rozando as 8 da tarde, comezaba a milla absoluta coa novidade de que nesta edición disputábase en primeiro lugar a carreira absoluta masculina especialmente igualada. Na pugna masculina xogábanse o triunfo sprint os internacionais burgaleses Jesús Gómez e Daniel Arce, dando xuíces vencedor a este último en primeira instancia. Con todo, unha revisión posterior fixo cambiar o resultado final, otorgándolle o triunfo a Gómez Santiago por diante do seu amigo e paisano. A terceira posición foi para o vigués Gonzalo Vasconcelo, o primeiro dos galegos na selecta disputa establecida no circuito do Malecón barquense. Mais clara foi sen dúbida a vitoria de Soláns Pereira, que fixo bos os pronósticos e alzouse coa súa 8ª vitoria na visita a terras valdeorresas. A campiona, afincada en Cangas, viña de gañar recentemente en Valladolid e preparou ben o seu ataque na última recta, alonchándose cando quixo da marcaxe de Leticia Fernández Barbosa, que tamén foi segunda con autoridade por diante da súa compañeira Esther Navarrete. A convocatoria volveu ser un festexo de todas as categorías do atletismo, con carreiras que congregaron a nenos dende 6 anos ata os veteráns dos distintos niveis, incluindo un Saturnino González que buscou a marca galega de maiores de 55 anos. Aínda que non o conseguiu, logrou alzarse cunha brillante victoria con máis de 100 metros de vantaxe sobre o seu inmediato perseguidor. Ao final, superáronse os 350 participantes no céntrico enclave da Vila Valdeorresa.